Vittorio Gassman decía que el teatro non está para cantar las cosas, sino para cambiarlas. Eu son un home, un señor maior, con sombreiro e con bigote, que de xeito absolutamente irresponsable persiste na estúpida teima de vivir por e para unha das profesións hoxendía máis absurdas do mundo, e sen embargo por iso máis grandiosa, o teatro. Nun momento como este, reivindiquemos a arte e o teatro como revulsivo necesario para conseguir unha vida máis digna. O teatro serve para contar historias, e as persoas necesitamos historias. Gustaríame recomendar a lectura de algunha das publicacións que no seu día editou a Deputación de Pontevedra e que se refire á historia do teatro, pero no seu aspecto que nos resulta máis próximo, que se refire á provincia de Pontevedra. Unha destas lecturas sería Lembranzas escénicas, da man de Maximino Queizán. A miña selección é Os vellos non deben de enamorarse, a única obra teatral de Castelao. A obra que foi escrita nunha linguaxe coloquial e popular co deseso de que fora accesible a todo tipo de público, xira en torno ás grotescas consecuencias do amor tardío e a destempo. Cando se abran as portas, encheremos todas as butacas e daremosvos eses aplausos que levamos guardados. Moito ánimo e feliz Día del Teatro a todos e a todas. Brindo por vos. Grazas á xente da cultura. Grazas á xente do teatro. Grazas por todo o que nos dades. Superaremos este momento e voltaredes a agasallarnos con sorrisos, a agasallarnos con emocións. Grazas, moitas gracias á xente do teatro. ¡Viva o teatro!